A Conselleira de Planificación de Infraestructuras exixiu volver ao acordo do Parlamento para permitir a viabilidade da transferencia da AP9. Esta mañá, a Conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, María Martínez Allegue, levou ao Parlamento galego a transferencia da AP9. A titular do departamento reivindicou no Pazo do Hórreo que Galicia quere a transferencia en base á vontade que se expresou na Cámara, non a calquera prezo, en resposta ao texto proposto como alternativa polo BNG e o PSDG-PSOE. Esa emenda presentada polo Bloque Nacionalista Galego por Sumar e por o PSOE desvirtúa completamente esas condicións económicas. E imos dicillo moi claro. A primeira diferencia é que se elimina ese compromiso aprobado por unanimidade desta Cámara en que deberá ser o Goberno central o que asuma ese incremento tarifario do 1% anual ata o ano 38. Porque non hai ninguna resolución do Estado que agora mesmo recolla esa obriga. Polo tanto, a eliminan dun plumazo. Tamén eliminan dun plumazo que será o Estado o que ten que executar esos investimentos comprometidos, de palabra, comprometidos, como, por exemplo, o enlace ao aeroporto de Coruña, ou a remodelación do acceso ao Peinador ou a entrada da AP9 en Vigo. Tamén se elimina dun plumazo. Martínez Allegue apuntou que tamén desaparece a obriga do Estado de incrementar as bonificacións comprometidas de palabra, xa que sinalou que tampouco estaba recollido en ningunha resolución. No ano 2025, os beneficios da concesionaria soamente nos ingresos das peaxes realizados foi de 231 millóns de euros. 231 millóns de euros dos cales 86 foron bonificados, é dicir, 86 foron pagados por todos os españois. E 145 foron sufragados directamente polos petos dos usuarios a través da telepeaxe ou na cabina. É dicir, soamente un 37% está bonificado. Queda moi lonxe chegar esa gratuidade e a bonificación do 100% aínda. E o máis importante, o que eliminan dun plumazo e non entendemos por qué, é esa disposición que establece que en todo caso será o Goberno central o que asuma as obligacións económicas que dimanen desa resolución da Comisión Europea que debe estar a piques de resolverse. E que podería supoñer a nulidade das prórrogas. A conselleira lembrou que a transferencia da AP9 debe vir acompañada dos recursos económicos para a súa xestión e manter todos os compromisos adquiridos, como se reflectía no acordo do Parlamento galego. E se a señora diputada pretende entender que o texto non modifica nada, o teñen moi fácil. Deixen o texto tal e como foi aprobado por unanimidade deste Parlamento. É moi sinxelo. O que, dende logo, creo que non pode ser que unha reivindicación da nosa Galicia, unha reivindicación deste país, se pretenda convertir nun instrumento partidista para sacar rédito político. É unha falda de lealdade absoluta actuar ás costas dun acordo adoptado por unanimidade deste Parlamento e tentar venderlo como que por fin conseguimos a transferencia. O que están facendo é un dardo envenenado dende un punto económico para a nosa comunidade autónoma.